como chega a Vilamor. Venga, ahora vemos o tráiler. Se nos quedar non fai nada. Se nos van a ver nas aldeas de aquí con pouco que non gobernan. Cuidado cos pés das armas. Son tan preciosas como perigosas. Se existe para iso, debe estar aquí. Eu quero que, pero tamén quero armas. Eu tamén te quero a ti e só a ti. Se souberes quanto botei de menos. Isto. Todo isto. Esta película nos lugares donde sucederon os feitos. E por eso fomos a rodar a Concello de Negueira de Muñiz, ao Concello da Fonsagrada e ao Concello de Grandas de Salime. Estos concellos sabedes que son o río Navia separa Galicia de Asturias na parte esta de Lugo, nas montañas de Lugo. Por que estamos hoxe aquí? Non é moi normal, chamémoslle, que un director, unha actriz Nobel e un actor pois veñan a presentar un pouco a súa película nun instituto, non? Porque nós estamos facendo isto e porque nós tamén queremos compartir estes minutos con vos. A peli chegou a forma, vale, pero agora vos vou a facer outra pregunta e creo que me vou a quedar gratamente sorprendido. Cantos dos que estades aquí vistes alguna vez nas vosas vidas os Simpson, por favor? ¡Wow! Vale, é a primeira vez que pasa isto. Vale, por favor, que son un solo, son moi pequeno. Mirade, fano moi ben, non? Nós tamén vemos os Simpson, e Harry Potter, e o Señor dos Anéis. Por favor, esta promoción non teria sentido se agora, ou esta noite, ou cando decidades ir ver Vilamor ao cine, a película non se sostén nunha historia entrañable que emocione, que fale de amizade, de amor, de enerxías, non faríamos nada e nós non estaríamos aquí. Vou a dar ahora o paso a Sabela Arán. Sabela Arán é a primeira película, non vai ser a última, estou totalmente convencido, porque eu tamén lle darei alguna oportunidade. A rodaxe que hai detrás das imaxes, e muchísimas gracias por a vosa atención. Das imaxes que vemos cando vemos unha película. Porque nos imos ao cine, vemos unha película, nos gusta máis ou menos. Pero que pasa detrás? Detrás das cámaras. Mirade, neste caso, con Vilamor, Ignacio levounos a rodar a sitios alucinantes. Porque rodamos nos Ancares a 1600 metros, na Fonsagrada, na comuna original onde vivíamos comuneiros, e en sitios increíbles, con paisaxes alucinantes que na gran pantalla queda moi ben, pero que rodar ali era complicadísimo. Porque os accesos eran moi difíciles, estar ali, non podías estar nun sitio, verdad? Xa non podías descansar. E claro, eso, a hora de rodar, pois trouxe moitos problemas. Todos os días de rodaxe que foron 2 meses, pasaba algo. E en concreto, houve un día que non pudimos aproveitar nada de material. O que era a asamblea. A do Castiñeiro? Sí. Que certeza. Ese foi un día que en 12 horas de traballo non pudemos aproveitar ningún solo plano. Sabe, pero facémoslo práctico. Se está a ensinar que Sabela vai a ser por un fin de semana a vosa profesora. Teño...
teño que dicir que a mí tamén me gustaría que fora a miña profesora. A historia é, vamos a imaginar, por favor, ves? Vamos a imaginar que vos vai a levar os Ancares un fin de semana para enseñarvos a vegetación, os animais e conocer aquel fermoso paraxe natural. Vamos a poñer un nombre moi sinxelo, Doña Eustaquia. Doña Eustaquia vai a ter unha secuencia que ten que aprender, que xa trae aprendidiña da casa, como debe facer. En esa secuencia vai a facer unha pequena presentación onde vos dice, porque estades nos Ancares, isto non sería un interior, sino que sería un exterior, e por aquí pois estaría toda a paisaxe. A frase de guión vai a ser os merlos de pico amarelo que revolotean todas as tardes polos Ancares son fermosísimos. Os merlos de pico amarelo que revolotean todas as tardes polos Ancares son fermosísimos. Vale. Entonces, cando eu pida ahora silencio, vos vou a dicir un porqué. Ao mellor hai un home que leva media hora cunha pértiga así. Está sudando de dor, dos brazos, non de cansancio. Ou a mellor un home que leva un foco no peito e que lle pesa 50 kilos. Entón, unha risa vosa, como está vendo, unha palabra vosa pode fastidiar o traballo de 70 personas. Entón, vamos a respetar a xente que está traballando. Veña, e vos seríades parte desa xente moita que está traballando. Entón, cando eu marque silencio, é un silencio sepulcral. Preparados. A actriz está lista en set. Sí, vale. Preparados. Silencio e... acción. Bos días a todos. Hoxe estamos nos Ancares porque queremos dar aquí a clase. Pois ben, os nenos de pico amarelo que revolotean todas as tardes polos Ancares. Corta. Que carallo dixeche? Os nenos non teñen pico. Non dices nenos, non? Dicen os merlos, e tú dixeches os nenos de pico amarelo. Va. É que hai moitos actores e actrices que van a rodaxe e non teñen aprendido o texto. Segunda toma. Primeira toma, cortamos por texto de Isabel Arana. Silencio. Vale, o rapado foco vai se sentar hasta que estén calados todos, sudando, vale? Silencio e... acción. Bos días a todos. Hoxe estamos nos Ancares porque imos dar aquí a clase. Pois ben, os nenos de pico... Corta, que pasou aí? Está facendo de helicóptero. E o señor está a sempre respeitar. Bueno, para. Sabedes, vamos de helicóptero porque ese día que estábamos rodando nos Ancares, aquí hai xente neste país que se dedica a plantar lume aos nosos bosques e aos nosos montes. Entón, estamos rodando nos Ancares, hai lume. Que pasa? Que veñen os helicópteros a apagar o lume. Non podemos seguir rodando. Temos que estar esperando 6 horas a que os helicópteros apaguen o lume. 6 horas como seguimos esperando e non temos un plano limpio. Por favor, silencio, eh? Acción. Bos días a todos. Hoxe estamos nos Ancares porque imos dar aquí a clase. Pois ben, os merlos de pico amarelo... Isto foi verdade. Entrou unha vaca en plan. E isto foi verdade. Pois sí, isto me fai ahora moita gracia, que moi simpático. No seu momento non foi para nada gracioso. Ni menos para a productora, porque supuxo en cartos pérdidas de 30.000 euros. Un día no cine moi caro, porque, sabes, soldos, seguridade social, hotéis, comidas, aluguer de... Perdiste media película. Medio mil amor, ¿eh? Ahora quedache relajado y tranquilo despois de contar eso, ¿no?
Eu entrei relajado. Sí, no. Demasiado, porque falta a mitad da historia. Pero aquí venimos a contar un bonito. A contar bonito. Mira, de no. Rubén conta o que dá gana. Entón, Rubén conta, pois, o lado positivo das cousas, as cousas bonitas das historias, e tócame a min contar o negativo, pero bueno, non pasa nada. Mira, resulta que en Vilamor sí que había un pouquiño do que falou Rubén, porque había liberdade, non había horarios, non había normas, pero tamén había moitos problemas. E problemas por qué? Porque cando os comuneiros, que convivían todos xuntos, tiñan que organizarse un pouco dentro do desorde no que vivían, convocaban asambleas. E nesas asambleas repartían as tarefas. Claro, había que lavar a roupa, había que cociñar, iba a decir cociñar a terra, pero non.